Cada ano aforramos un millón de euros en revistas e especialidades médicas como consecuencia de poñer a disposición de todos os profesionais do Servicio de Olegio de Saúde a mesma biblioteca, o mesmo contido e as mesmas revistas de investigación e de asistencia. Por lo tanto, se volve a acreditar unha vez máis que tendo máis recursos se pode xestionar de forma máis eficiente.